Chamo Antonio de Arriba Buitrago, pero a min conóceme en Lalín por Caspatín. Eu chamo Félix Díaz Calviño e son de Lalín, con razón ou sin ela. Eso. Nacemos os dous no barrio da Cacharela. Eso. Avenida Buenos Aires, pero é a Cacharela. E por que lle chaman así? Porque se facían moitas cacharelas. Era San Xoán, claro. Sí. Ainda agora temos polo San Juan, temos unha festa moi boa ali, na Cacharela. A calle Avenida Buenos Aires, Calle Avenida Buenos Aires, pero chaman a Cacharela. ten de sobrenombre de Cacharela. A Feira do Vento era o jueves seguinte a Jueves Santo. E era, pois, era unha feira de cabalos, era cando viñan os castellanos comprar as mulas e os machos para levar parar en Castilla, e, bueno, e era cando viñan todas estes xigres todos, os tiros, as tómbolas, o barriga verde, as lanchas voladoras, as outras, era cando había todo eso. Era unha feira moi bonita, porque os rapaces era cando disfrutábamos, iban xuntando cartos para ese día. Primeiro viña a feira de Padrón, o domingo e o lunes de Pascua. E despois aquí o jueves. E despois na estrada é o fin de semana seguinte. E viñan os castellanos que viñan aquí para comprar mulas e machos para levar parar. As terras ali non había tractores nin ali nin aquí, claro. Ali viñeron moito antes que aquí, non? Os tractores, pero araban por mulos. Era o que estaban moi pagados os mulos, porque eran o que se usaban para traballos. Hasta no exército, a artillería de montaña andaban por mulos. Non había outra cousa. E viñan os castellanos, moito castellanos. Coa axuda dos soldados, tamén. Viñan moitos castellanos a comprar. Viñan e compraban nestas tres feiras, na estrada, en Padrón e máis en Lalín. Aquí viñan, cando viñan para aquí, viñan de Padrón xa. Ora aquí as mulas e eso... Ora é para pasear, é como os antes burros, eran para traballar. Casi están en peligro de extinción os burros. Non hai. Aquí antes a xente tiñan moitos burros. No, o burro sigue a aldea habendo, para ir a erva, hai nos de dúas patas. bueno, pero para ir a erva, para iso, para ir ao muiño, Burro non sacaba. tiñan moitos mulos, burros. Os labradores traían ferralla verde para darle de comer vindiñas aos castellanos, para as mulas, para quitarle a comida para o viaxe e aquí, para mantelos, porque daban a ferralla, cortaban a ferralla, os do campo traíanllo aí aquí á feira, en atados. Baixando á dereita, da casa de Filipinas, ali era onde se poñía a barriga verde. E do outro lado, da de casa de Mazaroco, ali poñíanse as lanchas. Todo por aí nesa Por zona, baixando, aquí ali todo por la acera, poñíanse os tiros, poñíanse a tómbola, era todo aí, a Feira do Vento, era todo aí, porque o campo da feira, que facía falta para os cabalos. Aquilo eran moitos cabalos, que non é dicir, vas hoxe unha feira a verse 30 ou 40 cabalos. Aquilo viñan centos de cabalos. O que se vendía tamén nesa feira era pulpo, Viñan moitos pulpeiros. Claro, pero... E viñan panadeiros, Era todo. panadeiros porque había uns cubertos, había uns pendillos aí no campo da feira, porque se chama campo da feira, que era onde se celebraba a feira, e viñan había uns pendillos, uns cubertos daqueles que había antigos, e unhas paredes e un tellada nada máis. Como os da Golada. Sí. Sí. Entonces ali, pois era onde se iba comer o pulpo. E viñan os panadeiros, poñían o pan ali a vender, e os panadeiros, o pulpeiro viña o pulpo para o pendello. A ver a feira, e despois viñamos... Había casas que se daban comida, nada máis que por día de feira. Eu, na miña casa, daban comida os días de feira. Onde nacín eu, pois non existe a casa, hai un edificio grande, pero era unha casa dunha planta, e por detrás a huerta estaba a nivel do tellao. Escaparon un día pola Feira do Vento, debía haber uns 30 ou 40 potros novos nas cortes, á noite, escaparon por detrás e subiron po tellao, desfixeron o tellao todo. Eu daquilo acordo moi pouco, era un chaval pequeno, eu tiña 7 ou 8 anos, pero desfixeron o tellao, os cabalos, claro, separaban os darnais, eso eran lume puro. Romperan o tellao, viña un que había aquí na línea, un señor, chamábamos o Capón, e viña das mozas aí de arriba, de Feás, e
e veu os cabalos polo tellao, carallo, e veu petar a porta que andan os cabalos por detrás da huerta, viña porque era todo, viñas por camiños, non había instituto ni nada deso. Esa era a casa daba para atrás, hacia o instituto. E os cabalos pola huerta subiron, po teades fixeron o tellao todo, os potros. Pero había moitos cabalos, daquelas viñan moitos. Vías subís por axá, viñan xente, cada viña un montado nunha besta e traía 10 ou 15 ou 20 cabalos, uns atados ao rabo dos outros. Era un día que se xogaban moitos cartos no casino. Sí, había. Era o día que poñían timba. Algún viña vender a mula e se iba para casa sin os cartos. É máis sin a mula. E máis sin a mula. Había moito xuego, daquelas no casino de la Feira do Vento. Levaba a corda. Era moito xuego. Pois viñan as tómbolas, o Ratocito Jalisco, o Barrigaver, viñan todas esas atraccións que se faen nas feiras, non? Era o día que viñan todas.